O alcalde de Boiroa chegouse esta mañá ata o centro de formación de Espiñeira para coñecer de primeira man as iniciativas que se están a desenvolver nas instalacións. Unha delas, Obradoiro de Xestión Forestal, forma a 20 alumnos que veñen de rematar a formación teórica e iniciaron xa as prácticas en varios espazos públicos do municipio. E xa, dende o día de hoxe, hai alumnos que xa están na parte práctica, están no monte aquí, preto daqui, no monte Peón, pero bueno, xa temos xa planificado tamén outras zonas dentro do término municipal para actuar na xestión forestal, como pode ser a contorna do Pazo de Goiáns, tamén unha parcela no Monte do Sino, unha parcela que temos o Concello detrás do cuartel da Guardia Civil e tamén no mantemento da contorna do Centro Arqueolóxico do Barbanza. Non? Trátase do segundo obradoiro en materia de xestión forestal despois de tres módulos de hostalería e restauración. O alcalde informou tamén do fin do proceso de selección das 100 participantes no Plan Integrado de Emprego que dará comezo no centro. Neste momento acabamos de terminarse a facer a selección. Neste caso son 100 mulleres a que vamos a formar en módulos transversais, como vea, a mellora da empregabilidade, a búsqueda de emprego, tamén van a facer parte de conciña, limpieza de pisos destinado ao sector hosteleiro, marketing, comercio electrónico, contabilidade, manipulación de alimentos, operacións de preparado de pescado e mariscos, de hecho, o sector conserveiro, bueno, todo módulos transversais, formarse a 100 mulleres, non? Nesta cuarta edición, o Concello agarda acadar os mesmos índices de inserción laboral que nas anteriores, nas que nunca baixou o 50%. Xunto a estas dúas accións formativas, o centro acollerá nos próximos días varios cursos de cociña en colaboración coa Deputación da Coruña, coa que o Concello vende asinar o mes pasado un convenio para a dinamización do coworking aderíndose á rede provincial. No apartado de Viveiro, o centro conta con tres empresas plenamente instaladas.